Destacaría do Activa, sobre todo, pois a solubilidade que ten o seu fósforo. Son José Manuel Vidal Pérez, traballo como enxeñeiro agrónomo na cooperativa Xallas. O Activa trátase dun dos NPKs de referencia no mercado. Destacaríamos del pois, a súa formulación, que se nos adapta moi ben para o cultivo do millo. Pois na cooperativa orientámolo para aplicar pois en cultivos de millo, donde polo xeral despois o reforzamos con aplicación de amidas. Destacaría do Activa, sobre todo, pois a solubilidade que ten o seu fósforo, que vemos que é crucial. Vemos moi poucas carencias de fósforo donde aplicamos Activa as dosis recomendadas, e bueno, vemos que nos está dando moi bo rendemento.